O Concello de Cambados quedarase sen unha das súas festas máis populares. A Festa da Vieira non se celebrará este ano. Dende o Porto de Cambados xustifican esta decisión por varias circunstancias, entre elas a falta de produto. Temos que cuidar un pouco o noso recurso. Fixemos unha campaña entre decembro e xaneiro de 80 toneladas, hemos feito resiembras, despois outro opósito promoveu a captura desa resiembra. Entón temos medo a que non contemos con recurso de tamaño cara ao Nadal. A xerente do Porto de Cambados lamenta ter que chegar a esta medida. Asegura que non se poden arriscar a estar sen produto en Nadal. Xa se nos dou algún ano donde dende outubro hasta xaneiro estuvimos sin vieira, iso para unha empresa como Porto de Cambados é un gran problema, aparte de que somos unha empresa certificada Pesca de Rías, que creemos na sostenibilidade, nas resiembras, entón é unha forma de poder leválo adiante. Tamén hai unha parte económica en todo isto, claro, nos a Festa da Vieira facemos como un tema promocional, tampouco estamos en disposición de apostar produto e recurso económico. Despois de 17 edicións, a festa parará polo menos un ano. Dende o Porto teñen claro cales son as medidas a tomar para que o próximo ano non se repita esta situación. Pois eu o que pido, e o pido encarecidamente desde sempre, é que se cuide o recurso, que se cuiden as resiembras, que se cuiden as vedas, porque a ría dá o que dá, o non se pesca extractiva, pesca sostenible, certificado Pesca de Rías, e con que non se tome conciencia de todo eso, non vai ser un problema, pero non de agora, nin ao mellor do ano que ven, sino moi a largo plazo. A pesar da suspensión da festa, segundo Mar Ambroa, aínda non teñen asegurado contar co produto necesario para o Nadal, pero polo menos esta decisión permítelles abastecer o mercado.